I'm coming to London. Heavy. Hoxe viaxamos a Grecia. Lambóns de viaxe, Carlos García Verdugo. Solo hay que ver lo guapos que estáis, siempre viajando, qué bien lo pasáis. ¿A qué coño os dedicáis? Saúdos, que tal, lambonciños, como estades? Benvidos a Lambóns de Viaxe, o programa de viaxes da Radio Galega. Por diante temos 50 minutos aproximadamente para falar dunha nova viaxe, dunha nova aventura. Nesta ocasión, por primeira vez nos 88 programas que levamos, realmente con alguén que está de viaxe. É algo que pode sair fatal, e a ver como acontece, e a ver como nos sae a videoconferencia que imos ter con o noso convidado de hoxe. Unha viaxe, unha vez máis, das que son case que obrigatorias. Hai en algún momento que se te apetece mar, se te apetece bo tempo, boa comida, bo ambiente, seguridade, algo que este máis ou menos pertiño, hai que ir nalgúnha ocasión a Grecia. Hoxe imos viaxar en Lambóns de Viaxe ata Grecia con noso amigo, un dos colaboradores casi habituais deste programa, con Jorge Couñago, con Lusky. Hola Jorge, como estás? Moi boas. Calimera, bons días, como estades? Calimera aínda ou calispera xa? Bueno, pode ser calispera, calimera. Bueno, estamos aí. Para algúns serán calispera, para outros calimera. En calimera se bos días, calispera se boa tarde. Onde estás agora mesmo, que te vemos aí sentado nunha especie de salón? Pois estou en Naftalio, que é a que foi a antiga capital de Grecia. Na zona do Peloponeso, vamos. Na zona do Peloponeso. Bueno, fai calor, non te echen na cariña que fai calor. Estou sudando aínda. Bueno, pois Jorge Couñago está arriscando un montón, porque xa veremos que pasa despois, porque ten que coller un voo en poucas horas, ten que coller o coche e ir desde Naftalio ata Atenas, deixar o coche co tráfico que hai en Atenas, pero tivo o detallazo de compartir a súa viaxe con Lambóns de Viaxe nunha cafetería por aí pertiño en Naftalio antes de coller o coche. Por iso, con Jorge Couñago hoxe teremos un programa seguramente tolo, como cada vez que ven Jorge. E, por suposto, estará connosco unha vez máis Dani Portela. Que tal, Dani? Moi boas. Que nos comeza comentando algo sobre algúns dos datos na parte máis ordenada e estruturada de todo o programa do que imos poder ver e falar hoxe. En concreto, comezando por Grecia. Sí, imos falar de Grecia, Atenas, as Cícladas e Meteora. Moi ben. Entón, Grecia é un país da Unión Europea que tamén pertence á OTAN, que ten 11 millóns de habitantes e está no sur de Europa. Está bañado polo mar Exeo, Mediterráneo e Xónico. Ten de costa 10 veces o que é a costa galega. Son 6.000 illas, pero só delas 200 están habitadas. O sea, hai moito pedrolo por aí que non ten casas. Logo, Atenas está habitada dende o Neolítico e toma o nome da deusa Atenea e considérase o lugar de nacemento da democracia. É un símbolo, o seu símbolo principal é o complexo arquitectónico da Acrópole. Ten 650.000 habitantes o núcleo principal e logo ten casi 4 millóns a bisbarra enteira. Un dato curioso é que ten 148 teatros. Caramba. Que tamén o drama grego é de onde saiu aí a nosa forma de contar historias principalmente. Logo, imos visitar tamén así as Cícladas, coñecidas principalmente por Santorini, Mykonos e Siros, pero en realidade son 220 illas. Wow. Están a 200 km ao suroeste do continente e están agora principalmente dedicadas ao turismo. Meteora, digamos que é na zona continental unha zona rochosa que alberga mosteiros cristiáns e ortodoxos. Saíron incluso, é tan espectacular visualmente que apareceu incluso en películas de James Bond. E logo, centreime en atenienses famosos pero famosos na actualidade. Giannis Antetokounmpo, un xogador de baloncesto grego-nigeriano, que son 4 irmáns e os 4 son unhas máquinas. Pero bueno, el en concreto do mellorciño que hai na NBA. Sí, exactamente. Logo, Tommy Lee, sabes o que estaba casado con Pamela Anderson, que lle gravaron un vídeo. Este señor naceu en Atenas. Bueno,
De trascende... todo que hai en Atenas, o sea, Espera. Trascende principalmente porque estivo na banda de heavy metal Motley Crue. Logo, estou flipando. Stefano Tsitsipas, tenista, Sí. e Ariana Huffington, a do Huffington Post, sabes, esta páxina web bueno, pois de solteira Ariana chamábase Stasinopoulo e é unha das propietarias dos medios do medio de comunicación digital que, digamos, que cambiou o paradigma. E sí, efectivamente, falo de Tommy Lee precisamente porque me chamou moita atención de que este señor nacera en Atenas. Eso pasoulle a Cárdenas nun momento, nunha ocasión, en Antena 3, cando cumplían, creo que era 20 anos, preguntáronlle que era o que máis lembraba deses dúas décadas. De cada un dicía unha cousa, el levou a Carlos Jesús, de todo o que pasara en todo, Claro. e de todos os famosos que hai na historia de Atenas. Tommy Lee e de Motley Crue. Que pode sair mal? Bueno, vale, algunha cousiña máis? No, hasta aquí. Vale, pois con esta introdución fantástica, nunca mellor dito, falando de Tommy Lee, imos a falar hoxe dunha visita fantástica a Grecia cun colaborador habitual. Xa vos digo que vai ser un programa completamente tolo, pero por primeira vez, tolo como sempre, pero por primeira vez falando con alguén que está no sitio no que está viaxando. Está recibíndonos desde Grecia Jorge Couñago a piques de voar de volta para Galicia. Isto é Lambos de Viaxe, comezamos. Pois co tema Elpida de Constantinos Argiros, que é un dos temas máis escoitados neste momento en Grecia, comezamos este capítulo de Lambóns de Viaxe, o capítulo número 88, E queremos festexalo dunha maneira moi especial. Para nós é moi importante o capítulo 88 de Lambóns de Viaxe. Claro que sí. E queríamos facer algo moi importante, por ser o número 88, que é sempre un número moi importante. Moi redondo. Claro. A semana pasada fixemos o mesmo co 87. Creo que imos festexar cada un dos capítulos que nos faltan. Pero 88 está moi ben. 88 é un número fermosísimo para invitar a Jorge Couñago, que nos leva neste caso hasta Naftalio, en Grecia. Que tal, Jorge Couñago, novamente, como estás? Pois moi ben, sorprendido pola elección que fixeches musical, moi boa introducción. O fixo Pódese chat decir que o que GPT. Non o fixen eu. Pois vese que a inteligencia artificial vai mellorando co Mellor paso que a do miña, tempo, mellor moi que a ben. real. Cantos días levas por Grecia, Luskin? Pois este xa é o noveno día. Bueno, O noveno día. E podeche decir que neste tempo esta canción é das que máis se escoita na radio, efectivamente, sí, claro. Home, porque agora en serio, díxomo Spotify. Busquei as cancións máis escoitadas de estes días en Grecia e apareceu esta, era a primeira que non era do estilo de Bad Bunny en grego. Entón dixen, vou poñer esta para empezar. Bueno, en 9 días dá tempo a ver bastantes cousas, pero é complicado ver tantas como as que vistes vos. Ti
Emma, o teu compañeiro de viaxe por Grecia. Dinos rapidamente cales foron as paradas principais destes 9 días de viaxe en Grecia. Pois mira, as paradas principais foron Atenas, como non, por suposto, visitar o Partenón e despois as Illas Cícladas, como comentaba antes Dani. A nosa idea era visitar Mykonos, Santorini e Naxos, pero tivemos que cambiar a orde porque por motivos meteorolóxicos, sobre todo vento, que había moito vento, tiveron que cancelar os 2 ferries. Entón, ao final, fixemos Mykonos, Santorini e Siros. Bueno, Que Siros é onde está a capital das Cícladas. e ademais tiñades pensado, non sei se chegastes a ir a Meteora ou non? Sí, despois das Cícladas fomos a Meteora e despois de Meteora a Delfos e agora estamos no Peloponeso para coñecer un pouco, sobre todo, do canal de Corinto e agora tamén Naftalio, vamos. É que casi non dá a un día por cousa, é complicado. Como foron os desplazamentos? Entrada para a viaxe principal desde Galicia a Atenas, cal foi a ruta? Pois a ruta foi Vigo-Madrid e Madrid-Atenas, vamos. Con que compañía? Noutras épocas do ano sí que con Iberia. Todo con Iberia, vale. É boa época do ano, se estades escoitando por primeira vez esta emisión do programa, estamos a inicios de abril, finais de marzo, é unha boa época, fai bo tempo ou non? A ver, direiche que o tempo estivo bo, choveunos realmente onte en Delfos, que foi unha pena, pero o tempo foi ben, de feito sabedes o color que teño de pel, que non moreno, queimado, como comentaba antes, pero o que pasa é que nas Illas Cícladas é temporada baixa e está todo cerrado. É moi boa época se queres ver sen xente e disfrutar do que son das illas, pero se queres ao mellor disfrutar pois o que é ir á praia, da infraestructura de un bar de praia e todo eso, pois non podes. Do resto do país no que é a Grecia continental, sí que perfecto, vamos. Non hai tanta saturación de turismo e viaxas ben. Bueno, e despois, como vos movestes nesta multitude de paradas intermedias que fixestes? Pois, a ver, para ir ás illas non quedou outra que ir en ferry. A ver, tes opción tamén de ir en avión, pero nós preferimos ir en ferry. Movémonos entre las en ferry, se che digo que nos cancelaron 2 traxetos e tivemos que alternar a orde da viaxe. E despois sí que de Santorini xa voamos de volta en avión a Atenas. En Atenas alquilamos un coche e xa fixemos todo o recorrido en coche, o que é Meteora, Delfos e agora o Peloponeso. Wow, pois nada, vamos antes de, como sempre facemos no programa, antes de empezar a ver que cousas son as chulas que hai, creo que é interesante tamén a parte de logística, vale? Entón, o primeiro, unha vez que chegastes a Atenas e tedes que ir ao Pireo, que onde se collen os ferries, que non está exactamente en Atenas, hai que coller un metro, un taxi, pero está un pouco como as aforas. Entendo entón que acabastes facendo paradas en ferries ata Santorini, é así? Sí, así é. É moi caro os ferries ou non? Depende, por exemplo, o ferry de Santorini a Atenas son 46 euros, se mal non recordo. Se digo, como collemos tantos, recordar os precios é complicado, pero hai ferries, por exemplo, sí que o de Siros, o de Mykonos a Siros foron solo 17 euros. Que, bueno, pero que un traxeto e Siros merece a pena. É un traxeto corto e merece a pena, vamos. O desplazamento máis longo en ferry, canto tempo vos levou? Pois foi o de Atenas a Santorini, que foi un ferry nocturno, foron casi 12 horas de ferry. Wow. Dormimos no propio ferry, vamos. Enteira, claro. Caramba. Sí. Decidistes ir en ferry para forrar os cartos e non ir en avión? Porque sí, principalmente foi eso, porque xa como tuvimos que cambiar, xa digo, a viaxe a orde, foi a última hora e os billetes estaban disparados, os billetes de avión, vamos, hasta o precio de 200 euros, o traxeto de Atenas a Santorini. Bueno, importante. Había moita mar ou non? Sí. Wow. De feito, o ferry un dos ferries que collemos que foi de Piros a Atenas para coller despois o de Atenas a Santorini foi complicado e a xente mareábase e xente incluso vomitando, sabes, había bastante mar. Eso é desagradable. Sí. Bueno, e despois Sí. máis ou menos sabemos como son xa as distancias, que parece que, bueno, que haxe un ferry non quere decir que estea pertiño, que aí as distancias son, como dicía antes Dani ao principio, son moitas illas
e hai moita distancia entre algunhas illas e outras. E aí quedan esas 12 horas que pasou Lusky no ferry de noite para chegar ata Santorini. A outra gran parte do viaxe foi por estrada, e a verdade é que agora mesmo non me sitúo moi ben xeográficamente a canto está Meteora, pero sí que me soa que tamén é unha boa viaxe desde Atenas ata Meteora. Cantas horas tivestes no desplazamento máis longo en coche? Pois o desplazamento máis longo foi o de Meteora, efectivamente, e foron 4 horas e media en coche. E que tal conducen os gregos? Pa un tipo de redondela, Bueno. digo, Bastante tolos. Sí. De feito, hai unha cousa moi curiosa e que cando lle preguntamos ao da xencia en plan cal era o límite de velocidade, díxome: amigo, estás en Grecia, sabes, como aquí é o límite, sabes? Díceme, aparte dime, hai radares, pero os radares non funcionan, sabes, en plan, o tipo é como todo, e dice, sobre todo, eso sí, mantente sempre na dereita porque pola esquerda van os tolos e queren pasar, e efectivamente, e así é, tú ibas conducindo e ves que se apartan polo arcén, e van conducindo polo arcén para que os outros puedan pasar. Sí, hai esta especie de en estradas en Grecia pasa un pouco o que acontece tamén en outros países, tamén eu creo que pasa no sudeste asiático, que hai dous carrís, pero hai un carril inventado no medio que é colaborativo, non escrito, non pactado, a xente apártase e o do medio é para que a xente vaya adiantando. En Egipto tamén existe ese carril e... Que non existe, claro. No, efectivamente. É un carril donde a raya do medio ten que ir polo medio do coche. Sí, pois debéchelo pasar fenomenal, Lusky. Bueno, sabedes, se nos escoiteades en moito, que Lusky e máis eu somos bastante amigos, e Lusky ten unha virtude que aparca as distancias conducindo tenas moi claras. Aparca igual de lonxe dunha acera que de outra, normalmente, o sea, aparca no medio da entón, tiveches que flipar para ir polo teu carreiro en Atenas. Perdón, en Grecia, non? No. Eu sentíame como en casa realmente, es decir, deixaba as mesmas distancias de separación igual, de un lado que de outro. Bueno, queda polo medio. Unha cousiña máis sobre logística. Que tal en temporada baixa, finais de marzo, principios de abril, indo a sitios tan turísticos como Mykonos, como Santorini, como a propia Atenas, como son os prezos dos hotéis comparados, ou dos apartamentos comparados co que podemos ver en cidades de España? Pois, a ver, direche que nese sentido moi ben, a verdade, porque os precios eran, a ver, un precio medio, vou dicir, de 60 euros, pero un hotel de calidade, céntrico, e sin ningún problema, vamos, incluso, sabes, que pensei que teríamos máis dificultade para topar hotéis, ao ser o que dices ti, temporada baixa tal, pero non, sin ningún problema, vamos. Bueno, é unha curiosidade, pero Alberto, o técnico que tenemos en son, que o que nos satura a todos e que fai que isto saia ben, a pesar da liada que temos montada, marcha agora en breve para Grecia. Ten 30 minutos para facer un par de preguntas que as vaya pensando de recomendacións, vale? Despois vamos pechar o programa coas preguntas de Alberto, vale? E non adoitan ser fáciles, que xa o coñezo eu. Así que ten colladiño. Bueno, imos comezar con Atenas, vale? Que é o que ve habitualmente todo o mundo, e a pregunta habitual é: Atenas, gran capital europea, canto tempo nos fai falta para poder gozar de Atenas ben, vendo todo o fundamental e disfrutando un pouquiño das súas rúas, da zona da placa de Monasteraki, pola que hai que pasear, pola que hai que probar, bebela, comela e disfrutala? Canto tempo recomendas, Lusky? A ver, eu diría 2 días e medio, 3 estaría ben. Si incluímos tamén o Pireo, que tamén é unha zona que se pode ver e que é agradable, vamos. Vale, o Pireo sí que é obligatorio se vas facer este tipo de viaxe como fixo Lusky. Estás agora na casa, estás planeando unha viaxe típica que se fai en Atenas, que é ir a Atenas 3 días e despois ir outros 3-4 días a unha illa que quede máis ou menos preto. O Pireo telo que ver, porque vaiche pillar de paso sí ou sí, porque é onde se colle o ferry. Bueno, que excursións e que nos recomendas como organizar? Mais ben a pregunta é como organizarías eses 2 días para ver todo en Atenas en 2 días? A ver, como organizarías? Sí, como fixeches ti? Básicamente, nos o que facemos desde a mañá levantarnos, camiñar. De feito, o rapaz que ven comigo dice, esto es como el servicio militar, ¿sabes? En plan.
Claro. This is a military service, dime, sabes? Pero En como, plan- como vos militar, Pero bueno, levabas un plan ou non? Ou vas con de xeito orgánico, a libre albedrío? A ver, o plan principal era a zona centro que ti ben dicías, a zona de Placa. Esa zona é unha zona de rúas estreitiñas, de camiñar, meterte polas rúas, deixarte perder un pouco. Despois esta zona do Partenón, que bueno, aí xa tes que dedicarlle pois medio día ben. E despois, a ver, se tens moito interés en restos arqueolóxicos, sin ver parte da historia, pois tamén pensa que é outro mediodía para visitar o Ágora e todo isto. E despois, importante, as colinas de Grecia, porque esa danche unha visión realmente do Partenón, onde está e como se estrutura un pouco a cidade. Sí, é certo que nesa excursión a máis famosa é a de Licábitos, supoño que te refires a iso, Lusky. Ou Filopopo, Quedan un pouco xa afastadas. Como fas para chegarte a eses dous sitios, a Filopopo ou a Licábitos? A ver, móveste en metro principalmente e despois, claro, non che queda outra que subir, sabes, de que camiñar. E son, pois a Filopopo son casi 40 minutos, subindo. Vale, e é sinxelo o metro de Atenas ou non? Sí, eu atopei sinxelo, vamos, non sei se é o mellor porque comparados con outros metros, pero eu sí que non... A ver, son realmente 4 líneas, creo, é dicir, que non ten moita pérdida, vamos, e son bastante... estructúranse como de forma radial dentro da cidade. Moi ben. Bueno, xa vimos que fixeches todo o que hai que facer en Atenas. Interesante ese comentario de que polo menos para Acrópole é interesante deixar aproximadamente mediodía, porque entre que subes, baixas, te acabas peleándote con todos os turistas que te socaron e todo isto, pasa casi mediodía. Recomendas ir moi cedo, entrar moi cedo a Acrópole, ou non é necesario? Non o fixemos e tampouco considero necesario porque, a ver, un espacio tan grande... Bueno, tamén é certo, direche unha cousa, Carlos, claro, que outra das ventaxas de viaxar en temporada baixa, que había turistas, pero dábache perfectamente incluso para facer unha foto que parecía que non había xente, sabes? Sí. É dicir, que é tan grande o espacio que, vamos, que te moves facilmente. Sí, esta recomendación non vale, eu creo, para cando vas en temporada alta. Eu estive un mes en Atenas en agosto, aparte, recomendo ir moi cedo por dous motivos. Pola cantidade de turistas que hai, e sobre todo, porque se podes pillar a Acrópole cando abre cedo, papas moita menos calor, porque de verdade que fai moitísima calor en agosto en Atenas, así que tede cuidado, porque mirade como está, os que podedes ver por YouTube, mirade como está Lusky de Queimao, imaginadevos en verán. En agosto, claro. Eso ten que ser tremendo. Claro. Bueno, de todo o que non veñen nas guías, que sí que sei que che gusta ao final un pouco improvisar, de cando en vez pola noite, visitar sitios, comer, ir a algún local que teña algo de marcha, de todo o que non está no libro habitual, que nos recomendas do que viches por ali? Pois, a ver, quería recomendarche un barrio e ahora mesmo non me sale o nome. Moi ben. Imagínate. Perfecto, menos mal que acabas de estar ali. Pero xa foron varios días. Hai días que estiven ali, xa se me olvidou porque tiven que deixar o espacio para outros sitios. Pero bueno, despois si me acordo, dígocho que é un barrio como que está moi cerquiña do Monte de Filopopo, na zona, é dicir, a 15 minutos do centro, camiñando, que tampouco está lexos, e é un barrio así alternativo, con moitísimas librerías, cafés, e por aí había un ambiente pois de marcha, pero tranquilo, vamos, é dicir, vas a estar tomándote algo ata as 3 da mañán perfectamente. Pero non é que era Meicos, non? Que está pasado o monasterio aquí. No. Vale. No. A min a última vez sorprendeume ese barrio. Bueno, pois xa nos dirás, que tensión agora, macho. A verdad, Pois sí, dimo a mí. a verdad que vir a Lambóns de Viaxes sen saber como é o barrio que queres recomendar. O festa, claro. Claro, o barrio da festa. Xa sei, esa xeia. Ah, que está xusto ao leste de Omonia, que é onde remata a rúa, unha das rúas principais de onde está a Praza de Sintagma.
que é un pouco a zona Exacto, nova, moi ben, arriba de moi todo ben. está esta zona. Vale, e ali hai Exacto, bo exacto. ambiente, Lusky, sí? Moi bo ambiente. É un ambiente alternativo, tranquilo, para estarte, pues eso, tomándote unha copa hasta as 3 da mañán, con música, a xente na rúa, que flipamos, a xente que había, sabes, unha media de idade máis ou menos sobre uns 30, 40 anos, Que guai. sabes, aí moi ben. Lusky, momento estereotipos. Todos os que sodes gregos, agora mesmo, deixade de escoitar a Radio Galega só 30 segundos. Que hai de certo no estereotipo de grego que, segundo din, pide un café frappé ou senón un café expreso que é máis barato e pasa toda a tarde ocupando unha mesa nunha terraza para non gastar máis cartos, pero para estar nunha terraza? É certo ou non? Exacto, tal cual como dices. De feito, chamábamos a atención porque decíamos, que fan estes bebendo todo frappé todo o día? É dicir, ías por onde vayas, vías a xente bebendo frappé continuamente. Claro, é dicir, non deixa de ser cafés con xeo, sabes? É dicir, e, incluso pola mañán, café con xeo, sabes? A ver, E o que dices ti, pasan todo o día co café, co frappé. Exactamente non é o mesmo. A ver, o frappé prepárase con 2 culleradas de azucre ben colmado, 2 culleradas de café frappé deste tipo café soluble, ¿no? Bótaslle 2 dedos de auga e iso mételo nunha frapetera. Bueno, pásalo por unha especie de batidora pequerrecha que se chama frapeteira, ¿no? Eso colle unha espuma que sube como 4 ou 5 dedos. Entón, a eso lle botas a mesma parte de leite e outra mesma parte de auga, e eso botas xeo. E eso, claro, se che queda nun vaso de medio litro prácticamente. Pero ese café ten unha consistencia que xera unha escuma que che aguanta esa tarde da que falas ti, porque parece que non se desfai nunca. E tamén protexe de que o frío marche e entón queda fresquiño, está fresquiño moito tempo. Que pasa? Ese café tamén ten moita cafeína e é de marcas ultra recoñecidas, pero que aquí non se vende. Eu non conseguín atopalo ningures. E é específico para eso. Entón, tenteino na casa co do bote vermello de toda a vida, co da tapa negra tamén. Imposible. Non sube a escuma como alá. Dito isto, queda clarísimo que odias o café frappé, claro. No, a min flipame, vamos. Eu estive en tardes en Salónica vendo o mar, amomiado perdido, sabes, e co vista perdida, enfrascado en charlas. Ten todo sentido tomalo en Atenas no verán e non en Estocolmo en inverno. Naturalmente, sí. Ten todo sentido. Sí. Bueno, estamos con Jorge Couñago na súa viaxe que está aínda facendo en Grecia. É o primeiro programa, despois de 88 programas de Lambóns de Viaxe, é o primeiro que facemos con alguén que está aínda de viaxe, nos está atendendo por videoconferencia a unhas 2 horas e pico de Atenas antes de deixar o coche de aluguer e antes, esperemos, de que colla o avión de volta a tempo, porque o tráfico en Atenas, como acaba de dicir, é un pouco especial. Quédanos por ver aínda un montón de cousas, quédanos por ver as illas principais. Se todos vos pensastes algunha vez en ir na típica viaxe que se fai a Grecia, este é o vosso programa, porque imos estar en Atenas, acabamos de estar, e despois imos ir ás illas Cícladas, en ferry, ata Santorini, ata Mykonos, ata Siros. E despois, se os apetece, aínda estaremos en sitios que son moi coñecidos, pero que xa quedan un mellor un pouco máis a desmán, como Meteora ou o Canal de Corinto. Isto é Lambóns de Viaxe, agora seguimos con Lusky desde Grecia, pero antes escoitamos a Dani e as súas trebelladas na mochila. En Lambóns de Viaxe, trebelladas na mochila, con Dani Portela. Bueno, pois, hoxe sabes que quedaría mallao. Ademais, este comentario perfecto do frappé, que quedou perfecto en guión, como se estivese preparado, quedaría genial. Agora que Lusky se ten que ir en coche, unha aplicación, algo así, algo de trebelladas que teña que ver co control de tráfico, no, cando vas de viaxe, que de verdade que moitos estivemos a piques de perder avións en moitos sitios, por culpa do tráfico. Sí, vou falar de certas aplicacións que nos poden axudar co do tráfico e algún truquiño imos dar tamén. Entón, a principal e a típica que ven instalada en casi todos os teléfonos é o Google Maps, que axúdanos a ver por onde podemos chegar e se hai atasco ou non, principalmente, ainda que acumula moitos máis datos.
Logo hai unha aplicación que se chama Acom, que é unha aplicación baseada no propio Google Maps e que se centra exclusivamente no tráfico. Claro, Google Maps aparecenche restaurantes, aparecenche moitísimas Un montón de cousas. Aquí cousas. digamos que como unha especie de xeito rápido de limpar e céntrase no do tráfico. Logo está Coyote, que ademais de avisarche destas rutas tamén avísache se hai radares, controis, accidentes, atascos, bloqueos ou algo así. Aínda que eu personalmente son partidario de que haxa moitos radares e moitos controis. Logo está Social Drive, que é unha especie de aplicación que é unha rede social de conductores que funciona en España e agora tamén en Portugal, dende hai pouco, e que son os propios usuarios os que xeran as alertas. Isto tamén derivou nunha conta de Twitter que se chama Social Drive tamén, onde colocan toda clase de sucesos e acontecementos e ten 230.000 seguidores esta conta. Non é a mellor forma de informarse, pero sí que interesante. E logo imos falar da principal que se utiliza para o tráfico, que é Waze, ou, como se pronuncia ben, é Waze, que quere decir camiños, así o xogo de palabras. Bueno, pois é unha aplicación centrada no tráfico a nivel mundial, e unha das cousas máis chulas que ten é que se ti estás conducindo e de repente ele sabe que na túa ruta hai un impedimento de alguna forma do que sexa, ele automáticamente actualiza e cambia a ruta para forrar eses atascos. Entón, aliméntase de alimentación proporcionada por outros conductores como se for unha rede social. Entón, por exemplo, trucos desta aplicación. Por exemplo, podes compartir a posición actual. Por exemplo, no WhatsApp ti podes compartir ubicación, pero se eu non teño o WhatsApp instalado ou polo que sexa non podo abrilo, non podo acceder a esa información. Pois se a través de Waze compartes a posición, se eu non teño a aplicación, se abriráseme no navegador, entón poderei velo levarei a mesma información, non tan cómodo, tan xeitosa, pero me sirve. De todas é seguramente Sí. das máis coñecidas esta de Sí, Waze é digamos que o tótem no que todas se queren reflexar. Logo, unha cousa que está moi chula é que diche onde aparcaches e tamén suxire lugares de aparcamento en destino que, por exemplo, ti queres chegar a este sitio, pero el diche, no, pero é mellor que aparques aquí e logo vas a pé ese tempo que aforras dando voltas por un sitio onde eu sei que non hai aparcamento. Claro, eso está moi guai. Está moi chulo. Logo, esta para min é a que deberíamos utilizar todos, que é hora estimada de saída si queres chegar a un sitio a unha hora determinada. É dicir, se eu digo, estamos aquí en San Marco, digo, quero chegar ao centro de Vigo ás 8 da tarde ou ás 10 da mañá, pois el xérame unha alarma que me di, deberías estar saindo para chegar a Vigo dentro dunha comodidade. Claro. Entón, esa hora de estimada de saída está moi chula. Logo tamén ten suxestión de precio de gasolineiras. Imagínate que ti traballas só con unha gasolineira porque tes un desconto, unha tarxeta, unha cousa destas, pois podes peneirar e decir que só che aparezan as gasolineiras desa marca, ou desa compañía, perdón. E logo tamén temos que destacar que funciona a base de usar os nosos datos. Entón hai que controlar a privacidade e que cousas queres compartir e que cousas non. Entón non están anonimizados de forma completa. Entón é recomendable cando instalas a aplicación dar un paseo pola zona de privacidade e desactivar as cousas que non queiramos compartir. Bueno, pues interesantísimo. Eu creo que a Luzki valle vir ben para que vexa como está o tráfico. Espero que lle saia todo ben agora, tamén. se queres podemos mirar como está o tráfico en algunhas destas desde Naftalio ata o aeroporto de Atenas para ver como está. Seguimos. Lambóns de viaxe. Contanos a túa viaxe no noso Instagram @lambónsdeviaxe.
e con este tema titulado Capote, que agora mesmo é o que máis se escoita en Grecia, polo menos é o que nos di Spotify. Imos coa segunda parte da entrevista na que deixamos atrás Atenas, na que volvemos conectar con Jorge Couñago, en na que imos ata as Illas Cícladas. Jorge, comentábasnos antes que collestes un ferry para ir a Santorini, a Mykonos e a Siros. Que hai de diferente entre o que esperabas destas illas tan turísticas e o que viches ti? A ver, a principal sorte que tiven eu é que non había xente. Entón, claro, cando enviaba algunha foto de Mykonos, decíame, pero que suerte, non hai ninguén nas rúas. Efectivamente, non había ninguén. E o que os comentaba antes, iso ten unha ventaxa, e que disfrutas o pobo moito máis tranquilo e podes fotografiar eses rincóns que todos queremos. E outra desventaxa é que, por exemplo, a hora de buscar un restaurante sí que era máis complicado, porque, claro, restaurantes locais apenas había. Entón, os que quedaban que eran para turistas, pois non eran moitas veces o que máis nos apetecía, pero é o que había. Entón, bueno, pois ten ventaxas e desventaxas, como veíamos. Bueno, en estas excursións que fixeches as tres illas, comezando por Santorini, como foi o que escollestes facer? Canto tempo estivestes ali? E que como organizastes as excursións? Pois en Santorini estivemos 2 días e o que fixemos principalmente foi o primer día facer unha ruta que hai de senderismo que hai entre Fira e Oia, que son 10 kilómetros e que se fan moi ben. É unha ruta sinxela, hai un pouco de subida, pero que non é moito. E dache unha perspectiva pois do tamaño da illa, principalmente, e despois, claro, disfrutar das paisaxes deses acantilados, vamos, de unha forma espectacular. E vas atravesando pois as dúas principais poblacións, que son Fira e Oia. Ali o aloxamento, os hotéis, eran algo máis caros que en Atenas, supoño, ou non? Sí. Ali sí, e iso que xa non fomos aos alojamentos propios, que é o típico en Oia, foi nesas tipo de cuevas, vendo o mar e tal, porque eran, faloche ao mellor de 700 euros a noite. Guau. E isto era temporada baixa, Tremendo. Sabes, pero a ver, que hai para todos os bolsillos, e non nos alojamos en Oia, que nos alojamos en Fira, e o que vos comentaba antes, sabes, por unha media de 60 tes un bo aloxamento. Unha media de 60 euros podes atopar un sitio onde dormir, sí, en Santorini en temporada baixa. Sí. Vale. Sí. E ademais desa ruta, que máis cousas fixestes en Santorini? Pois o seguinte día tamén o que fixemos foi outra ruta de montaña. Subimos ao pico máis alto de Santorini e despois descendemos a unha vila turística que aí tamén tivemos a percepción de que, claro, era temporada baixa porque estaba todo absolutamente pechado, pero todo. E estaban en continuas reformas. Claro. Entón, Imaginade marzo, que aínda que non é verán, pero seguramente se fixo sol había bastante calor. O colega de Lusky, que foi con Lusky, non coñecía moito como viaxaba Lusky, viña de Atenas e non parou de andar dun sitio para outro e debeu dicir, bueno, por fin, imos ás illas, imos ter algo de descanso. E na primeira illa que non mete, Santorini. Santorini, dile aquí, o primeiro día, 10 kilómetros de ruta, pero se non mide tanto a illa, onde vamos? O segundo día, ruta. Imos caer pola... E o terceiro, volta a illa, non? Como lemmings, imos caer polo cantil. Pobriño. Hai algo de descanso en Santorini para ti, Lusky, cando vas de viaxe ou non? Puideches tomar un café frappé nunha terraza, Lusky, ou non? Por suposto, e un xelado tamén, que sí, é moi apetecible con esta calor, vamos, perfecto. E están ricos, en serio. Pero bueno, hai tempo para todo. Tamén hai tempo para ir á praia, por exemplo, en Mykonos sí que fun á praia. Pero en Santorini moita praia non hai, ou sí? Bueno, a ver, non hai praias de area blanca, pero tes playa de area negra, playa de area vermella e, bueno, tamén teñen unha de area blanca. Así que... Como estaba a temperatura da auga en marzo? O sea, agora marzo, principios de abril? Pois para min, como no Atlántico, no verán. Para min, entón eu bañeime tal sin problema. Por exemplo, o rapaz que ven comigo, que se chama Chou, claro, él decía, está fría, sabes? En plan, eu decía, pero está estupenda, sabes? Fresca, vamos.
Claro. É dicir, nós no Atlántico, claro, que xa Sí, sí, sí. estamos afeitos a isto. Bueno, pois veña, imos á praia entón. Deixache de Santorini, fostes ata Mykonos, outra das illas máis famosas que hai, moi famosa pola festa, entendo que sobre todo en verán, en como coller Ibiza en temporada moi baixa, que sempre hai algún bar aí, pero non ten nada que ver co que pasa despois cando empeza a primavera. Como é Mykonos en temporada baixa? Pois non hai nada de festa, nada, absolutamente nada. De feito, as praias incluso eres che din que están como pechadas. Querías coller o bus para a playa, sabes? Preguntabas en plan, hai autobús? No, as playas están pechadas. É dicir, porque realmente ninguén vai ali para estar na praia tirado ao sol, nesta época do ano, quero decir, sabes? Pues no verán sí, porque tes opción de festa, de bar, de chiringuito e todo isto. Claro. Pero nesta época, nada. Ten museo, Mykonos. Hai un museo de Mykonos. museo? Por si acaso alguén vai en febreiro. Pregunta trampa, eso. Sí. Pensé que Vou sería a buscalo. pregunta de Alberto, pero sabes o que te adianteches. Ok. Sí, pode ser que solo me algo de unha biblioteca, pero museo, Ok. sí. Perfecto. Bueno, Mykonos estivestes cantos días ali? Un par de Un día, Só un día, foi visita... Un día. Oye, visita un día. acabo de Visita- atopar os 10 mellores museos de Mykonos. No, Cuidado. así que quedei fatal. Si, estou... Outro día liei na Lambos Digitais cos de Murcia, hoxe estou liando cos gregos, Cos pero a miconenses. saco. Sí. Bueno, non hai problema. E de Mykonos, o sea, era como esperabas ou pareceuche unha illa máis branca, fermosísima, teitos azuis e punto? No, me gustó, me refiero. No, realmente non esperaba nada de ninguna delas. Ah, vale. Entón, calquera unha das que ia sorprendíame. E, por exemplo, Mykonos ten unha parte que é moi curiosa e que recordoume un pouco pois a Medina de Fez, esas rúas entrelazadas que a veces incluso te perdes, sabes? En plan, ou que nin en el día de hoxe co GPS, porque o GPS incluso lle costa nesas rúas orientarse e moverse, sabes? Entón, bueno, pois deixaste perder por ese laberinto, vamos. Vale, e a terceira parada nas Cícladas foi a illa de Siros, que tamén é bastante famosa, non tanto nin moito menos como Santorini e como Mykonos, pero que ten de diferente esta illa que é algo menos coñecida para moitos de nós? En concreto, pues, nós estivemos na capital, que é Hermópolis, e é a capital das Illas Cícladas. E, a ver, é unha cidade... Ten un dato moi curioso, e ese sí que me informei, e é que ten a mitad de... ten a mesma proporción de católicos que de ortodoxos, e é curioso. E despois, a cidade en sí, pois, ten algo máis de vida que o que podes atopar, por exemplo, en Mykonos ou en Santorini, esa vida máis real de cidade, bueno, dunha vila, por decirlo de unha forma, e é moi colorida. E ten outro dato curioso tamén que nos sorprendeu e non o sabía, e que é ten a única obra do Greco que existe fora de España. Ah, mira, Sí, non o Chamábase sabía. grego. Claro. Doménico Stoto. non, isto comento El Greco. porque vacilei antes co tema dos museos, Ah, que Lusky pregunta, vale. Lusky é así. Bueno, para se No, queremos en total entón nas illas Cícladas para ver Santorini, Mykonos e Siros e ter unha composición xeral de como é toda esta parte, cantos días estivestes? En total 4 días. 4 días nesa franxa, vale. 4 días nesa franxa. Sí. Quedan aproximadamente 10 minutos para finalizar este programa e non quería, ata o momento vimos o que é a excursión, digamos, máis habitual ou a que todos temos na mente cando nos din, veña, vamos unha semaniña a Grecia. Vou ir 2 ou 3 días a Atenas e vou intentar ir 2 ou 3 días a algunha das illas para ver estas casiñas brancas, estes teitos azuis, un pouquiño de mar, algo de boa comida e intentar descansar, se non vas con Lusky, que está todo o día camiñando por ali por onde hai un pico nas distintas illas. Pero é certo que Lusky fixo neste viaxe parte de outras excursións que non son tan habituais e que son espectaculares. A min tenme realmente intrigado porque ademais, admito, nunca puiden ir a Meteora. Como é Meteora? Intenta pintarnos que é Meteora, Lusky. Pois mira, Meteora, como di moita xente, parece un mundo de Avatar, porque ao final son como unhas rochas, un conxunto de rochas así longas e altas, vamos, e encima destas rochas pois construíron mosteiros, en concreto 6 mosteiros, e claro, e todo isto, pois imagínate, cada roca é como independiente e todo pois rodeado de bosques, de fragas.
E claro, es decir, é moi misterioso todo esta paisaxe. E como funciona? Pódese subir ata os mosteiros? O que se fai ali é ir a todos? Ou realmente quedas na cidade e subes só a un? Pois mira, ahora hoxe en día hai unha carretera, vamos, que comunica todos os mosteiros. Entón, ti podes facer perfectamente en coche, paras en cada un deles podes entrar, hai un detalle que son 6, cada un deles terra un día da semana, aí está. E despois, claro, nos non a fixemos en coche, como non, fixémola andando. Home, xa me extrañaba. E hai hai un montón de sendeiros e que te comunican uns a outros, vamos, sin ningún problema. Falta un pouco de organización e a veces pois podes te perder neses sendeiros, pero ao final todos os camiños conducen a Roma, todos os camiños conducen a Meteora. Así que non hai problema. Debemos decir que Meteora está na zona continental de Grecia. Hasta aí nada non podían entrar as mulleres nesa zona. Sigue sendo así? No, hoxe en día sí. O que pasa que... Moi ben, Dani, o dato moi curioso. E é que... Así que lles obrigan a poñer unha saia. Aínda que vayan de pantalóns, danche un pano para que poñas a modo saia. Vale. Meteora fíxose famoso popular así no imaginario popular gracias a unha peli de James Bond que se chama Only for Your Eyes, só para os tus ollos, pero tamén saiu en Xogo de Tronos. Hai algunhas escenas desta serie. O que estás podendo ver por YouTube, tedes que estar flipando dos sitios non coñeciades. Simplemente, se non queredes metervos a paliza que di Lusky desde Atenas, que son 4 horas e media, hai en varias franxas do ano que desde o Porto adoita ver voo conectado, pero cunha escala moi rápida, creo que en Bérgamo, a Tesalónica. E de Tesalónica sí que está moi pretiño de Meteora, e é certo que non sei se tiveches oportunidade, Lusky, ou non, pero Tesalónica, toda esa zona tamén ten unha costa moi interesante. No, pensamos incluso cando estábamos nunha das illas e cancelaron os barcos en voar a Tesalónica porque había voo creo que de Siros ou algo así, que había voo a Tesalónica. Pero ao final, nada, dixemos, volvemos a Grecia e dai vamos en coche. Porque de Tesalónica está máis perto, pero son 3 horas e media tamén de coche. Tanto, sí? Realmente Sí, porque está xusto como no medio da Grecia continental. Vale, siempre pensei que era un poquinho menos, que estaba como a 2 horas aproximadamente, vale. Bueno, pois nada, pero de todas formas, se queredes ir a Tesalónica é unha boa recomendación tamén, porque... Eso sí que é vida nocturna, Salónica. Cidade universitaria, o paseno moi ben ali. Sí, bueno, un día tens que contarnos como que tal o pasaches en... Moi ben, acabou o programa. Ata aquí o que se pode contar. Bueno, na viaxe de Lusky, que comezou en Atenas, que pasou por Santorini, que tamén foi a Mykonos, que foi a Siros, ali rematou a súa parte da viaxe polas Cícladas, despois foi ata Meteora, aínda tivo tempo para un par de paradiñas máis. Estivo en Delfos e no canal de Corinto. Como ese canal de Corinto, esta foto espectacular que vemos que entran uns barcos xigantescos e parece que se dan directamente contra o canón polas dúas beiras do acantilado? Exactamente, é alucinante e a profundidade que ten, sabes? E entran os barcos xustos, a ver, pensa que isto foi feito a man e claro, os tipos apuraron o máximo que podían, no? Xa, bueno, aquí fixemos túneles para trens aí en outro sitio, nunca habían os trens despois, quero decir que estas cousas poden pasar. Xa, se un barco un pouco máis grande xa non entra, vamos. Sí, pero bueno, é espectacular, non? Sí, Home, espectacular. Son 7 kilómetros, Sí, é que... Casi 7 kilómetros. E fostes hasta esa zona simplemente para ver ese canal? Sí, un pouco tamén porque é a zona de entrada a... Vaya, parece que... De entrada e saída. Sí, de entrada... Podemos dar algún dato? Sí. Construíuse no... Empezou a construirse no 1881 e ao primeiro uso se lle deu o 25 de xullo do 1893. O sea, tardaron 12 anos en facerse, así a grosso modo. E bueno, claro, é espectacular que naquela época fixeran unha obra de enxeñería tan grande, vamos. Bueno, Lusky, pois agora quedanos por saber simplemente xa o que che queda de viaxe. Lémbranos desde onde estás facendo Lambos Digitais.
Pois nada, estou, como os comentaba, en Naftalio e de aquí para Atenas deixar o coche e coller o voo de volta a Galicia. Canto che queda ata Atenas en coche? A Atenas 1 hora e 40 minutos calculei xa. Aproximadamente. E canto para coller o voo? E para coller o voo despois ainda quedan 2 horas, así que hai unha marxe aí. Bueno. Hai tempo. Vale. Pois queda... Que cariño de sufrimento. Sí, está aí a cousa. Quédache un minuto, Lusquiño, para comentarnos do que comiches. Cal foi a comida que máis che gustou estes días? E onde foi? Pois, a ver, o que máis me gustou pois foi probar o pulpo guisado con cebola e foi en Corinto. Onte pola noite, vamos. E foi de casualidade que paramos nunha taberna, que tamén é unha cousa curiosa e que os bares chamanse tabernas, e tomamos un pulpo e era con cebola e a verdade que estaba riquísimo, e foi unhas cousas que máis me sorprendeu. Sí, porque ali é moito pulpo, pero é a grella, non? Moito do pulpo que mesturado en ensaladas e tal, non? Sí, con ensaladas. Sí, a grella e ensaladas. Pero estaba guisado e a verdade que me gustou bastante. E despois, bueno, está a musaca, que tamén é un plato típico e que merece a pena probalo. Sabe diferente aquí do que podemos facernos alá, Bueno, pois Jorge Couñago, moitísimas gracias por estar unha vez máis aquí en Lambóns de Viaxe, por inaugurar este experimento que facemos de contactar con viaxeiros que están aínda de viaxe e deciden perder unha hora da súa viaxe para falar con nós en Lambóns de Viaxe, e no teu caso estando a piques de coller xa casi o voo de volta. Graciñas por compartir esta viaxe fantástica por Grecia. Esperamos a volta, porque tens que contarnos aínda moitas máis que fixestes ti e máis os teus compañeiros cando viaxades nos últimos meses, como por exemplo hai unha de México que quero que me contes, pero que sexa se pode ser xa aquí no estudio, vale, Lusquín? Pois moi ben, grazas, Carlos, moitas gracias. E si, a seguinte será falar de México no estudio. Tamén quero vervos, así que perfecto. Nada, unha aperta a vos. Un bico enorme, Jorge Couñago, que estivo en Grecia, estivo hoxe en Lambóns de Viaxe contándonos, aínda estando en Grecia, como foi estes 9 días nos que percorreu desde Atenas hasta as Illas Cícladas, pisando Santorini, Mykonos, Siros, pasando despois por Meteora, despois indo ata Delfos e o canal de Corinto para agora volver, se todo vai ben, esperemos que sí, a coller o avión e vir para aquí, para Galicia, en algún momento contarnos algunha aventura máis. Dani, moitísimas gracias como sempre. Boa noite. Fantástica esta experiencia de celebración que temos deste capítulo moi especial da edición número 88 de Lambóns de Viaxe. A 88 ninguén lle dá nunca importancia, pero non sei, para nós é un día moi importante. Por iso, vos emprazamos para ver se o 89 vai ser tan chulo como este. Gracias unha vez máis por estardes aí. Todos vémonos e escoitámonos dentro de 7 días aquí en Lambóns de Viaxe, na Radio Galega. Adeus. Xa rematou o verán, xa teño frío. Estamos en agosto e quero pasarme esta noite contigo. Sin frío, non me importa que non estés. Este frío provócame estrés. Por min quedamos as 3. Por favor, cho pido, quero quedarme esta noite contigo.